Aspadisi e o equipo de audiovisuais do Chamoso Lamas estrearon unha película dirixida por eles mesmos. A alcaldesa do Irixo rexeita someterse á cuestión de confianza solicitada polo Partido Popular e levará de novo os orzamentos a pleno. Comparsas e charangas animarán o entroido de verán cun desfile este sábado, seguido da Orquesta Gris. O Concello de Boborás volve atrás no tempo este sábado e domingo para celebrar a recreación histórica 1809 a Batalla. Ola a todos, moi boa noite. Comezamos hoxe contándolles como foi a estrea da película de Aspadisi, que foi onte pola tarde no Auditorio Manuel María. Así, o equipo de audiovisuais do IES Manuel Chamoso Lamas e os mozos de Aspadisi crearon unha película dirixida e filmada por eles mesmos. Todo comezou como un taller para ensinarlles o que había detrás do mundo cinematográfico e converteuse nesta longa metraxe. Estivemos con eles. O Auditorio Manuel María do Carballiño acolleu onte a dobre estrea da película La familia de los amigos, escrita, dirixida e filmada por varios membros de Aspadisi en colaboración co equipo de audiovisuais do IES Chamoso Lamas. Ao longo deste curso, os membros deste equipo estiveron impartindo un curso de cine en Aspadisi, co obxectivo de achegar aos compoñentes deste colectivo os fundamentos da linguaxe cinematográfica. A medida que ia pasando o tempo, foi xurdindo a idea de aproveitar estas clases para ir máis alá e contar nun filme a propia vida de Aspadisi, o seu traballo, os seus esforzos, a súa vida cotiá e, sobre todo, o seu contaxioso entusiasmo vital. Pois nada, estamos aquí dúas das persoas que participaron no proxecto, vale? Mila e Lucía, das que máis participaron, tanto digamos como detrás da cámara en todas as cuestións técnicas de grabación, edición, montaxe, como tamén actrices. De feito, ides ver que salen moito, sobre todo aquí Milagros. E nada, o proxecto foi empezando así un pouco como unha especie de obradoiro que queríamos facer aquí no Chamoso con Aspadisi para un pouco ensinarlle os fundamentos da linguaxe cinematográfica, aprender digamos, a funcionar cunha cámara, aprender a funcionar con un programa de edición e montaxe, equipo de son, e pouco a pouco, a medida que íbamos practicando, pois empezaron a suxerir que había que facer unha película, que podíamos contar a súa historia, non? O seu día a día. E un pouco así foi xurdindo, fomos gravando o que eles iban decidindo e o que iban querendo que aparecera nesa historia. Finalmente dicimos, bueno, pues podemos dar un pouco forma de película, ¿no? Ao principio pensábamos nunha curta e digamos que se nos foi un pouco de las manos porque dura máis dunha hora, un pouco máis dunha hora, ¿no? E así, pouco a pouco, digamos, como dun xeito como moi natural, un pouco así a la carrera e sempre como, digamos, a medida que se nos iban ocurrindo cousas, así vamos intentando incorporar, gravar e así foi, sin máis, non. Esta estrea acudiron todos os mozos de Aspadisi, os traballadores do centro ocupacional e tamén as familias e amigos. Desexaban emocionados ensinar o traballo que fixeron e para todos foi moi emocionante esta estrea. Tamén o foi para os representantes do Concello e do centro educativo, quenes non quixeron perderse este día. Pois eu creo que as palabras sobran. Ao ver o documental daremos conta do que puido significar para eles esta actividade. Desde logo, creo que algo que ninguén esperaba chegar a onde chegaron. Empezamos como unha clase máis de audiovisual, a min hasta incluso me parecía complicada, a primeira clase que asistín eu pareceume complicadísimo. Despois nós un poquinho deixamos a Ricardo e a eles a súa libre albedrío, o sea, non nos involucramos prácticamente para nada, aparecemos por aí de extras de vez en cando, o cual eu ainda non digo absolutamente nada, só sei a ilusión que esperaban a que chegase Ricardo. Oi, llega Ricardo, eu toco Ricardo, esa ilusión que tiñan eles por que chegara, sabían eles que era xoves, nós non sabemos nin se andamos a xoves, nin se andamos a martes, eles sabían exactamente que día viñan, entón, eu creo que a mostra temos agora, os que teñan a sorte de poder velo, van a
saber o que significou para todos. Todo o que se fai dentro de Aspavisi, dentro de non solamente que non somos solamente un edificio, é unha vida e unha familia de amigos, como moi ben definiron o título da película, non? Esa é a realidad, é unha convivencia, o sea, é a convivencia, o día a día, cousas que ninguén se imagina que pasan aí dentro, que pasan dentro desas paredes e fora delas, porque hai imaxes que están rodadas fora, cando fomos de excursión, bueno, eu non sei se che digo que eu non a vi, entón, aí está a sorpresa. E falamos agora de política. A alcaldesa do Irixo, Susana Iglesias, rexeitou presentarse a esa moción de confianza polo seu equipo, pedida polo Partido Popular deste municipio. Así, ademais, presenta de novo os orzamentos que foron rexeitados e farao neste final de mes. Os 4 concelleiros do Partido Popular votaron a favor de que a alcaldesa plantexase a cuestión de confianza, tamén apoiados co seu voto polo concelleiro de Xuntos polo Irixo, Juan Manuel Villanueva. Este último edil xa amosara as súas discrepancias co grupo ao que pertence varias semanas atrás, cando votou en contra dos orzamentos presentados polo grupo de goberno do que forma parte. Os 2 concelleiros do Partido Socialista que conforman o goberno conxuntos polo Irixo optaron pola abstención e os únicos votos en contra foron o da alcaldesa e unha das concelleiras de Xuntos. A alcaldesa Susana Iglesias rexeitou esta moción alegando que non necesita máis confianza que a de numerosos veciños, compañeiros leais que se comunicaron con ela ao longo destes últimos días para demostrar e depositar o seu apoio no equipo de goberno e a súa colaboración e fe na súa xestión. Así volverá a levar os orzamentos de novo a pleno a finais deste mes. De novo, temos esta fin de semana numerosas actuacións culturais. Comezamos primeiro polo Entroido de Verán no concello do Carballiño. Mañá sábado teremos desfile de comparsas e charangas seguidos de orquestas. O Carballiño continúa coa súa programación de verán. Esta fin de semana será a quenda do Entroido de Verán, que contará de novo co desfile de comparsas polo centro da vila, a partir das 8 da tarde, recuperando esta iniciativa dende antes da pandemia. A comitiva sairá dende a Veracruz facendo un percorrido máis curto ca no caso do desfile de inverno. Serán as comparsas da vila e dos arredores, charangas e tamén varias procedentes de Amoeiro. A continuación, para seguir ca festa, actuará ás 11:30 da noite a Orquestra Gris. Para min tamén un placer volver a recuperar con este ánimo. Sabedes que o ano pasado, por temas de pandemia, houve uns problemas que non se poderon levar a cabo nas condicións que tiña que ser, pero bueno, creo que vai ser outra vez un punto de volver a sacar o Carnaval de Verán á plaza, á calle, donde, bueno, os veciños e veciñas de Carballiño disfruten. O horario vai ser a partir das 8 da tarde, vai salir da Veracruz. Baixaremos por Curros Enríquez, faremos unha volta, como ben sabedes, aí na rotonda. Baixamos hacia a Julio Rodríguez Soto. Na Julio Rodríguez Soto tomaremos, non tiraremos hasta o final, senón aí está prácticamente a subida á altura do Capri, o centro de Buenos Aires, a calle centro de Buenos Aires, e recollemos de novo a calle principal. Pois dicirvos que son bastantes as comparsas e as charangas que van a participar. En este caso temos a Asociación As Parrandas do Irixo, a Leira do Miño, que como ben sabedes, pois foi a gañadora na anterior edición do Carnaval de Inverno. A Asociación Arrieiros de Dacón, co seu carrusel, tamén, máis de 50 componentes. A Asociación de Amigos de Partovia, Noite de Estrelas. A Asociación Cultural A Carnavalesca Os Nevadiños, o Imperio dos Amarense, tendes que perdonar porque a vista falla. Asociación Lumareda, Asociación Picapezas de Cea, Dominicana, unha nova comparsa, charanga CLK, contaremos ca charanga CLK e ca charangas tamén Castro Vello.
Tamén, como ben sabedes, os da Moiro pois sempre son unhas carrozas unhas que animan moito o Carnaval do Carballiño, e contaremos con tres. Contaremos con Jacinta, con seus 7 compañeiros, os Carrillas, con 13 componentes, carroza bastante grande, e Kiss, que son 13 componentes. Bueno, e tamén hai un grupo especial ao que quero facer mención, que, bueno, pois eu tamén a veces pois colaboro con eles, como son o grupo musical Carballino Me Suena, Te Suena. É un grupo que vai a animar un pouquiño bastante tamén as calles, e, bueno, pois nada, simplemente pido a colaboración da xente, agradecer a eses 37 locales de hostelería que a súa aportación que fixeron para que levar a cabo este Carnaval de verán. Un total de 37 locais de hostalaría quixeron colaborar con esta iniciativa aportando unha axuda económica. Tamén o Centro Comercial Aberto colabora con esta celebración. Estas iniciativas son moi ben acollidas polo tecido empresarial de todos os sectores. Todo o que se faga no pobo pois está ben feito, todo suma. Eu creo que destes eventos que se beneficia un pouco en parte pois a hostelería, o comercio, todos en general un pouquiño. Entonces, nada, resumir que todo o que se faga está ben feito. Uns beneficiaránse máis, outros menos, virán outras épocas onde, bueno, pois choverá máis para uns e choverá menos para outros, pero eu creo que todo suma e nada, isto é moi positivo para o Carballiño. Quero agradecer a hostelería que colabora, a todos os espacios do CCA que tamén nos axudan, que estamos moi contentos de que se volva a recuperar o Carnaval de verán. Temos moita ilusión este ano en concreto e desexamos que todos, tanto nenos como adultos, o pasen moi ben e que disfruten. Este sábado e domingo temos unha recreación histórica en Pazos de Arenteiro, en Boborás. Trátase de 1809 a batalla. Así volveremos a revivir a quinta edición desta loita entre os galegos e os franceses. Máis dun cento de veciños de Boborás e participantes procedentes de localidades de toda España recrearán esta fin de semana un dos acontecementos máis singulares da historia da provincia, a batalla de 1809, que enfrontou aos galegos liderados polo capitán Cachamuiña contra as tropas francesas de Napoleón. Está organizada pola Asociación Cultural A Batalla 1809, en a que os veciños de Boborás convidan a visitantes a unha viaxe no tempo para coñecer durante 2 días, o sábado 13 e o domingo 14, en Pazos de Arenteiro, os costumes, a gastronomía e o modo de vida daquela época. Reconstruindo na medida do posible este acontecemento histórico que aconteceu pois eso, hai máis de 100 anos nesta contorna. Trátase un pouco pois eso, de escenificar a retirada dos franceses durante o asedio que fixeron aquí na nosa terra, e na súa retirada cara ao Ribeiro pois fixeron, digamos, 3 paradas, unha aquí en Pazos de Arenteiro, outra en San Clodio e outra na Ponte de San Francisco en Ribadavia, non? E entón, a partir deses datos históricos que quedaron de testigos pois na numerosa documentación, pois os veciños e veciñas de Pazos fan a recreación desta batalla histórica que aconteceu aquí concretamente hoxe. Pois estamos un pouco escenificando a chegada dos franceses a Pazos de Arenteiro, o que eso conlevou. En principio pois viñan non en son de paz, pero si a non facer nada, e acabou sendo pois eso, unha sangría sin repercusión, pois matando o cura, matando o mestre, e entonces é cando un pouco o pobo pois levanten armas, non? E é cando pois reclaman ou chega a presencia de Cachamuiña, que efectivamente un pouco moviliza a estes campesinas e campesiños de aquí da aldea para rematar no que será mañá a gran batalla de Pazos de Arenteiro. O programa de actividades da quinta edición desta festa inclúe visitas guiadas ao campamento francés e a Pazos de Arenteiro, música tradicional, concertos, exhibición de esgrima histórica e de xogos populares, gastronomía ou actividades infantís.
E hoxe, día 12 de xullo, é o Día Internacional da Loita contra as tormentas de area. Un evento dirixido á prevención, xestión e mitigación dos efectos das tormentas de area e po. Son fenómenos meteorolóxicos xerados pola acción do vento, que provocan o desprazamento de grandes cantidades de area e po en solos secos e areosos a varios kilómetros de distancia. Acadan alturas de aproximadamente 5.000 pés e distancias de máis de 100 millas. Son moi comúns en rexións desérticas como o deserto do Sáhara, desertos de América do Norte e do Sur, deserto do Gobi, Arabia e outras rexións áridas e secas do mundo. Os efectos xerados polo quecemento global e o cambio climático afectan a formación destas tormentas. Así mesmo, os solos secos levan cantidades considerables de area e partículas de po. Afortunadamente, las predicciones meteorológicas son cada vez más fiables. En canto á previsión meteorolóxica para esta fin de semana, teremos estabilidade para o sábado e de novo algo de inestabilidade para o domingo, con previsión de choivas. As temperaturas estarán nos 9 graus de mínima e os 28 de máxima no Carballiño, e 11 graus de mínima e 31 de máxima no Ribeiro. E isto foi todo por hoxe. Recordamos de que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou, se prefiren, a través da nosa página de Facebook. Recordamos de que a farmacia de garda para esta fin de semana será de Ignacio Estela Fontaíñas, na rúa Rosalía de Castro, número 20. Nos volvemos de novo o vindeiro luns con máis información. Desfruten da fin de semana. Aspadice e o equipo de audiovisuais do Chamoso Lamas estrearon unha película dirixida por eles mesmos. A alcaldesa do Irixo rexeita someterse á cuestión de confianza solicitada polo Partido Popular e levará de novo os orzamentos a pleno. Comparsas e charangas animarán o entroido de verán cun desfile este sábado, seguido da Orquesta Gris. O Concello de Boborás volve atrás no tempo este sábado e domingo para celebrar a recreación histórica 1809 a Batalla.